Hola, boas noites. Benvidos a outra procesión deste Martes Santo en Miña Santo OBF. Retransmitindo desde a calle Real, vamos a retransmitir a procesión da coronación de espinas e da Virxe da Amargura, que é organizada polas cofradías de Dolores. Para comentar a procesión tenemos a Fede Pablo Pérez, o organizador. O ven ser toda a Miña Semana Santa deste ano. Xa temos aí a cabeza da procesión, que o primeiro tercio que aparece é o tercio da Virxe da Esperanza. Tercio de mulleres composto, ten capa de traxe negro, no, a muchón é traxe negro e capa verde. Está composto con 8 cofrades e o tercio que dan a vida a procesión. Más adiante xa se ve o seguinte tercio, que neste caso é, a ver se se aproxima un pouquinho máis, é o tercio da coronación de espinas, que ten capuchón azul, capa azul e traxe blanco, unha coroa en amarelo no capuchón. É o que ven vindo pola Rúa Real. Agora está a pica de xillar a imaxe. Aí temos, primeiro paso é a coronación de espinas. Este paso é novo deste ano con a procesión. É un nazareno, pero está descalzado, coa capa roxa e cunha palma pequena nas mãos. Acaba de xear na guita parroquial a Rúa Real. Acaba de parar. Temos de novo aí a cabeza da procesión, o tercio da Virxe da Esperanza, o tercio da coronación de espinas e o paso da coronación das espinas, que é o primeiro que se acerca. Aí temos de nova imaxe. Vai nun trono a color negro más dorado, con 4 bombillas a cada esquina, que vai sin os faroles. A ornamentación floral está organizada polo propio organizador. Rosas rojas. Aí temos outro plano da imaxe, cercano. Aí temos a campana. Aí temos a ornamentación floral, como dixen antes. Aí temos a cámara da Rúa Real, que está xusto en frente a Casa Real. Bueno, en frente non.
además de proseguir o seu camiño dirección Plaza de Armas. Esta procesión sale da iglesia de Dolores, bueno, travesía da Marina, Méndez Núñez y vale, Marita Pardo de Cela, no, travesía da Marina, Méndez Núñez, Plaza de Mayor, Marita Pardo de Cela, Rúa Real, que la está pasando, Plaza de Armas, Avenida de Cervantes. Temos ainda aí a imaxe seguindo o seu camiño. Aí temos outro plano cercano da imaxe. Coa cámara grúa. E aquí temos a banda Ferrol, que é a banda que está tocando detrás da Coronación de Espinas. Que ten 5 cornetas, 3 tambores e 2 timbales. Aí temos a nova imaxe. Xa está a Plaza de Armas que está abandonando. Temos aí a masa que se van dando para rodearnos. Está justo no medio. Aí vai. Se abandonó Plaza de Armas. Ahora vamos a ter un tercio máis. Temos o tercio de San Juan Evangelista. Capa blanca, traxe con capa e traxe roja. Co símbolo de San Juan no capuchón. Tamén temos o tercio da primeira caída da Vía Dolorosa. E agora veremos a imaxe xirando tras a Marita Pardo de Cela a Rúa Real. Aí temos a imaxe xirando. Segundo paso, primeira caída da Vía Dolorosa. Tamén é novo paso este. Toda a protección. Vai no trono de San Juan Evangelista. Con seus 4 faroles, pero con 4 bombillas de luz.
Ferrol, tercio de San Juan Evangelista, a primeira caída, e detrás a imaxe da primeira caída de Vida Dolorosa. Nos ofrecen outro plano da imaxe, máis cercano, poder ser. A imaxe prosigue andando, por a vía, pola rúa real. O plano ese que pedíamos de cercano da imaxe. Aí temos o rostro. Aí temos a campana. O adorno que é novo deste ano. As flores. Aí temos o das bombillas. Da imaxe temos a banda Cristo del Amor. Estamos con as trompetas, o banderín, e os tambores, e a temos de nova imaxe. Proseguindo pola rúa real. Chegando xa a Plaza de Armas. Seguimos vendo a imaxe. Aí temos a Plaza de Armas. E agora vamos ver un novo tercio. O tercio da Verónica. Para, temos que facer o descansiño. Volvemos enseguida.